Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nos a Juan Blanco, que é o presidente da Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes. Bos días, Juan. Gracias por vir. Gracias Bueno, a vos. 11 anos leva, me estaba dicindo ahora nesta asociación de San Andrés de Barrantes. Queríalle preguntar pois como foron estes anos, se todavía hai ganas de seguir, ou, bueno, porque me contaba tamén que non era a súa idea entrar nun principio, non? Cántame un pouquiño, como comezou? A ver, eu viña da Agrupación Museo-Cultural de Ribadumia. Había entrado no 2001, que a agrupación pasaba por uns momentos moi difíciles. Eu, con un equipo moi bo que tiña, conseguimos quitala adiante. Entonces, no 2000, eu xa tiña moi boas relacións coa presidenta da Asociación de Veciños. De feito, a banda de música está ali gracias aos convenios que fixen eu con ela, e a Escola de Música igual, con Remedios Álvarez. Foi a miña presidenta que tuvo a Asociación de Veciños, e máis a que máis anos votou, desde 7 anos, hasta que finou. Entonces, cando ela finou, os compañeiros dela sabían que eu tiña moi boas relacións con ela e todo, propuxéronme que collera eu a Asociación de Veciños. Así que combinaba as tres cousas e tal. E eu, en principio, dixen que non, que era moito para mí, que se levaba moitos anos así, quería deixar xa un e non. Pero ao final dixeron, mira, tes a banda de música aquí, tes a escola de música, mellor que seas ti, tal. Entonces, collín e aceptei, presentei máis eleccións, bueno, claro, non houve outra candidatura, collín todos os directivos que tiña ela nese momento, añadín 2, o fillo e máis o cuñado, que eu consideraba un recordo para ela. Entonces, tomei as riendas da Asociación de Veciños e intentei seguir o camiño dela. Despois, houve cousas que houve que ir mellorando, e máis recuperar un pouco a asociación, porque coa enfermedade dela estaba un pouquinho apagada a asociación, e houve que recuperar un pouco, pero... E que tela, hai canteira para seguir collendo as riendas ou costa que a xente se comprometa un pouquiño? A ver, é unha asociación con xente de moita edad. Entonces, os socios todos son podeche dicir, unha media de 70 anos. Entonces, a xente nova que veu para o pueblo, para Barrantes, non é, o casco urbano, non sinte o pueblo como sentían estas personas. Non saben a historia da parroquia, nin sabe nada. O a xente sigue sendo fiel, esta xente que leva toda a vida, e aunque non veñan as actividades ou non se pagan religiosamente a súa cota e siguen de socios. Para coller as directivas, moitas veces, cada 4 anos, un mes antes, nos mandamos cartas, pongamos carteles para si alguén se quere presentar, pero non hai realidade. E agora cumplites 40 anos este ano, non? Sí, o 10 de xullo de 1985 foi a ata de fundación da Asociación de Veciños, San Andrés de Barrantes. E van facer algún acto, algún evento? A ver, vamos a intentar xuntar procurando que nadie nos quede atrás, con respeto metérselo todos, os que estuveron aí, intentar xuntar a todos os directivos que formaron parte de todas as directivas ao longo dos anos, os que finaron comunicarem aos seus familiares, e se é posible entregarem un diploma de socios de honra a cada un deles. E, bueno, facer unha xuntanza de todos os socios que queiran asistir, habrá unha actuación dun orfeón e despois tomaremos un viño todos xuntos, é eso. En estes 11 anos que leva vostede na asociación, que momentos diría que foron os máis complicados? Xusto antes me estaba comentando que estuvo a asociación casi a punto de desaparecer. Sí, a ver, no ano 1987 os socios habían xuntado cartos para comprar un terreno adyacente onde está actualmente o local social, e entonces aí houve un fallo, uns pequenos errores na compra do terreno, e moitos socios se sentiron decepcionados, e máis da mitad dos socios foronse da asociación. Entonces aí estuvo a punto de irse, e máis houve uns anos aí que xa no libro de actas non hai actas, entonces aí coincidiu que a continuación xa finou o presidente que sustituirá a doña Dolores Agüín, que era Honorio Nolla, entonces houve uns anos aí malos. Complicados. E despois foron recuperando. Estes socios cantos son agora? Non sei máis. Ora, cando eu
eu os compañeiros, eu non quero ser a primeira persona porque é un equipo, Sí. eu represento, pero cando a collemos, cando sustituímos a Remedios, tiña 88 socios, quedaban moi poucos socios. En este momento estamos 140 con cuotas ao día, porque ti podes ter unha lista de moita xente, pero con as cuotas ao día, no listado constan 170, pero que che paguen religiosamente sobre 140. Entonces recuperouse un pouquiño gracias á labor de algunha compañeira e compañeiros que foron falando con xente tal para que volvera, porque a xente había sido toda. E máis ao ver a enfermedade da presidenta, eso, pensaron que ao fallar ela, que se iba a ir todo, que iba a desaparecer prácticamente. E non foi así, non. Gracias a Dios non foi así. Que actividades fan? Que me pode contar que Mira, facedes na nós, asociación? unhas primeiras, acabamos de terminar a semana pasada o Enterro da Galiña, facemos que este ano chega o 19 Festival de Habaneras, a 20 Festa da Vendime que chega este ano, despois facemos actividades, talleres de memoria, incluso clases de baile, moitas cousas. Como este Festival de Habaneras, para que non saiba como... O Festival de Habaneras, veñen 3 grupos de habaneras, máis un grupo folk. Cada un toca fai 3 actuacións de 3 pezas, despois entreganse uns detalles ao final, pero os grupos corales agradeceno moito porque é a maneira de que eles se lle vexe o traballo, que fan ensaios, pero se non teñen a donde ir, pois que síntese moi orgullosos de vir. E de todas, cando vai chegando o día, chamante, a mí non me levas. Claro, tens que levar, procuras, levar cada ano uns, aunque repitas algunha, outras ir cambiando, para que non sea unha monotonía. O que repetimos sempre, generalmente, o grupo folk Añoranza, que dá ali, algúns son socios, directivos, si, suelen ser o que será. E, pois, a máis grande é a Festa da Vendime. E de que tamén, contenos un poquinho que se fai. A Festa da Vendime, mira, primeiro, a mañán hai pasar rúas por todos os lugares da parroquia, despois hai unha misa cantada, hai unha procesión con San Miguel, e pois hai unha comida de confraternidade que cada vez é máis numerosa e máis grande. Antes da comida de confraternidade hai unhas actuacións de os gaiteiros e máis repártense boliños preñados e das a degustar o viño tinto da cosecha do ano, da colleita do ano. É así, todo, moi ben. Que é a máis grande, entón, esa medida, non? A máis forte. Eu pensaba que igual a máis forte era a do patrón, pero non, que como en diciembre, non? No, que máis concentración quizá da Vendime. A da Vendime. Despois, claro, por nós agora, de hai 5 anos, 6 anos, fixémonos cargo das festas patronales tamén, porque non había maneira de... Xa antigamente as facían, na antigüedade. Despois, claro, deixáronas, houve unha asociación da parroquia que as colleu, pero logo volveron a nós. Entonces, agora temos que, cada vez son máis cousas que temos que facer. Facemos o patrón San Andrés, Santa Lucía, agora nós, como nos donaron un nazareno, honramos a todos os difuntos da parroquia con nazareno, e despois agora tuvemos que coller unha que é como un sacramento, que é a Inmaculada, porque antes collían a matrimonios, cada ano collían un matrimonio, pero eso agora desapareceu, entonces fixémonos cargo nós tamén deso. E cada vez son máis cousas que tes que... E claro, isto é o que máis traballo dá, é o máis ingrato, porque tes que ir polas casas pedindo, porque senón non eres capaz. E a xente que tal se porta nese sentido? Dentro que cabe, portase bastante ben. Non son festas con panoramas, non son festas con, quero dicir, que faz un baile, pero ali no centro social, e outras moi importantes que facemos antes do tinto, na semana do tinto, en comunicación co tinto, que é San Isidro San Cristóbal. Que San Isidro recórdanos que a inauguración da capilla, que a capilla foi construída pagada polos veciños para a súa construción, donado local pola condesa, o terreno fora donado pola condesa de Barrantes, Becerra Malvar, Julio Becerra Malvar, e
A ver, os veciños puxeron os cartos, compraron os santos e Sí, tal. porque xusto me falaba antes tamén dese conflito, ahora teñen un contencioso, Sí, non? a Verdad? ver, Contame un pouquiño que... tuvemos que recuperar o terreno e o solar, o edificio do local social, porque estaba a nombre, dímonos cuenta, chamarnos o registro de propiedade, que o había escrito no catastro a iglesia, o obispado. Entonces, como nos tiñamos as escrituras de donación e todo, pois, o solar conseguímoslo recuperar, o edificio xa tamén, estámoslo escribindo, e agora resultou que cando tiñamos todo, incluído a capela tamén, pois entonces darnos cuenta de que volvenos a chegar uns escritos do obispado que nos reclama a capela. Entonces tuvemos que xuntar toda a documentación, facturas e todo, demostrarlle que a capela era que é dos veciños. E entonces eles alegan que no mismo día que se estaba inaugurando, fíjate, no mismo día que se estaba inaugurando, os propietarios, os que se consideran primeiros donantes, foron o notario e máis o cura e donaronlle aos obispado. Pero cando anteriormente habían donado aos veciños. Había recollido don Basilio Castro Sartajes como alcalde naqueles tempos, de 1997, de 1977, había acollido nombres dos veciños. Entonces, demostrámonos todo eso, pero sigue en contencioso, non sabemos canto tempo vai estar no contencioso, ni... Pero bueno, recuperalos tamén supón máis gasto para vostedes. Claro, a veces diste, recuperamos o edificio, sí, pero ahora son 700 euros de urbana, que son os gastos na economía que ten a asociación, non é bo. Despois, se recuperas a capela, van a ser 300 euros máis de urbana, non vai a ser bo. É dicir que é un sentimento de loita e de propiedade, de que respetar o que era dos veciños. Non é porque, claro, mentres este a nombre do obispado non paga urbana, non paga IBI. Pasaba co edificio, non pagaba IBI. Ao chegar á asociación, pois entrou IBI. E que outras necesidades hai ahora mesmo en San Andrés de Barrantes? Que pode decir que faga falta ali? A ver, a asociación foi moi ben camiñada cando naceu. Incluso, lendo a ata de fundación, hoxe un día que está de moda da muller, xa eles tiñan a promoción da muller en un dos primeiros obxectivos. O pase que é curioso que a primeira presidenta era unha muller, pero tiña 12 vocales, homes. Despois, a seguinte directiva, eran 12 homes, e cerrando as filas, unha muller. Remedios eran tamén ela, muller, e 12 homes. Entonces, cando a collín eu, a primeira tuve que colleros, claro, os directivos que tiña ela todos, e fomos, que nos botaron en cara moito, fomos 12 homes. Por ser homes botaron en cara? Sí, e despois, na seguinte legislatura, xa eu fixen, bueno, foi unha iniciativa miña, de que cambiar un artículo para que nunha asamblea que fóramos 6 homes e 6 mulleres. E actualmente somos 6 homes e 6 mulleres. Todas as directivas miñas a continuación foron 6 homes e 6 mulleres. Porque hoxe o máis tal na parroquia, o aparcamento hai, o que pasa é que a xente non está por respetar. Outro día nas críticas que facíamos na Galiña, máis ben era que esta xente que veu sin faltaño respeto a nadie, veu para un pueblo, non sei onde, e veñen vivir a pisos e creen que teñen dereito a aparcar onde queren, que como non hai policía local, que poden botar a basura onde queren, que os cans poden campar as súas anchas, e non é así. Eu sei que os políticos fan todo o posible porque o pueblo estea ben, e poñen todo a orden, suficientes contenedores e tal, pero se a xente non está pola labor de colaborar e de facer as cousas ben, que eu creo que fai falta un pouco que eso que se perdeu, a educación para a ciudadanía. Non fai a xente de antes, se ti fíjaste nas zonas onde vive a xente de sempre do pueblo, os contenedores están ordenados, limpios, coa basura dentro dos contenedores, tá? A xente, se ten un can, recolle,
son generacións que non lle gusta que se fale, pero eu comprendo que os políticos teñen moi difícil neste caso, porque se a xente non entra polo varo, e se metes policía local, supoño que é antipopular, porque empezan a multas e a xente empeza a queixar, e ali que vivimos nun edén, ou non hai... Sí, o da policía local veno reclamando vostede desde hai un montón de anos, non sei se xa o deixou de pedir ou... agora creo que máis xente, incluso había unha señora que, acórdome, doña Esther, a muller do médico que falleceu ali, que sempre me dicía, incluso o fillo vivía en Villa García, dixo: no te preocupes, mamá, porque Juan ya ha vuelto, el presidente de la Federación ha vuelto a reclamar la policía local. Viña contenta, sonda me dicía, pronto habrá policía local. Pero, porque ela tiña un vado permanente, enfrente ten un bar. Cada vez que aparcaba o coche, ela non podía salir. Claro. Moitas veces quería salir da casa e non pude. Pero somos así, porque se hai un vado non se debería aparcar, non fai falta que veña a policía. Pero non importa, é que se dicía algo, as respostas contra ela eran fuertes, porque a xente falta, que digo, unhas generacións aí que teñen moita falta de educación. É o que hai, non se pode cambiar. Sí, e xa para ir acabando, pois queríalle preguntar que, porque me dixo antes que falta xente nova que se comprometa, que sinta un pouco a parroquia como súa, como lles pasa a vostedes. Non sei se lles diría algo a esta xente nova que está chegando a vivir a Ribadumia ou a Barrantes, para que se animen a participar un pouquiño máis da vida da asociación. Ti ves as actividades co sale, que sales por ali, ves que andas facendo os pasarrúas, pero nadie faz o baile dali, faz o baile de San Andrés, e nadie se acerca. A xente de ali non... Era outra maneira de ser, non, quero dicir, non, hasta que ti te arraigas nun pueblo e sintas, sabes que hai, o que pasa é que no deporte, sí, as asociacións estas nosas non teñen, unha vez que quizá que se acabe unhas generacións que están aí desetendo, ou quizá irán casi desaparecendo, porque o sentir é o deporte, por exemplo, os equipos de fútbol teñen nenos a montes, as formacións musicales tamén teñen bastante xente, sí, as de ali teñen bastante xente, bastante xóvenes, pero que estas asociacións como a nosa xa... Nós mantémonos porque temos unha propiedade, porque estamos la dinamizando o mellor posible e tal, pero con todo eso cada vez notas que vas a menos. En estes últimos anos fixéronse aí un grupo de xóvenes que teño futuro, un pensamento neles que na próxima directiva xa entren, fixéronse socios un grupo de xóvenes. Eu na miña directiva teño 4 rapazas xóvenes que espero que me sustituyan, sobre todo unha porque quero que a próxima presidenta sea unha muller, que poida descansar. Ten pensamento de deixalo así moi pronto ou ainda non? No, a ver, quedame 2 anos desta legislatura. Espero que se maceta a rapaza esa entrar de presidenta, eu estarei ao seu lado 4 anos para axudarla e para guiarla, claro. Depois, son moitos anos, porque non conta solamente esta asociación, contan os outros. E máis colaboro bastante coa da Escola de Música tamén. Entonces non é... Pero quero dicir que eu falar de mí non me gusta, o protagonismo, quero dicir, somos un equipo, que levamos todo a cabo, e máis, a min que me guste que falen é da asociación, porque sepan que existe, que hai esa asociación, todo o que leva a cabo, todo o que participamos tamén daquela, solicitamos o aparcamento da iglesia, que foi un aparcamento bo, depois outra xente, bueno, colleu o proxecto, colleu outra xente e tal, pero nós fomos os pioneros en pedir o aparcamento da iglesia. O noso era un proxecto máis humilde, que era, poñer un pouco de xabre nunha horta que pertenecía á iglesia e tal, pero pois veu o Concello cando entrou o primer tripartito de David, pois melloraron bastantes cousas. O primer tripartito foi a nós, portouse moi ben con nós. Ora, a colaboración tamén é moi boa, todo hai que dicilo, porque as asociacións, se non temos un apoio económico polas actividades que fan, non? Danche unha subvención ao ano, esa subvención é moi importante. Se non, co que teñas de economía dos socios, polas cotas, non eres capaz de manter. Se ti ao ano, claro, para as actividades tens que gastar cartos, pero despois recibes algo,
de axuda para esas actividades, entonces é unha axuda moi boa para as asociacións. Senón é moi difícil sobrevivir. As de montes son as que teñen a ventaja, as de montes teñen moitísimos cartos. Son as asociacións que máis cartos teñen, pero estas asociacións de veciños, además, quedan poucas xa van desaparecendo. Pois por eso aproveitamos para animar a xente que, sobre todo a xente nova, pois que se úna. Sí, a mí me gustaríame que todos os xóvenes, xe poño nunha edade de 40, 50 anos, que se animaran a vir á asociación e que un día collan o relevo de... Para que non desapareza, porque é unha pena tamén, despois de 40 anos sería unha pena que desaparecera. Además, teñen en conta que é a única asociación que ten en propiedad un local e un terreno. Entonces, que temos dentro dese local, temos a escola de música, baixo un convenio, e temos hasta a banda de música da agrupación tamén. Entonces, é importante manter ese edificio, senón o día de mañán, según os estatutos de donación, o día de mañán, ese edificio sí que retornaría á parroquia. Volvería a ser do obispado. E iso é o que non me gustaría, despois de haberlo conseguido, que se non hai relevo e non hai que desaparece. Aunque no estatuto pon que mentres haiga 5 socios, a asociación manterase viva. Pois malo será que non haxa 5. No, claro. Pero se eses 5 socios están coa voluntade, mantela viva. Claro. Porque é moi importante mantela viva. É unha asociación que me sinto moi orgullosa dela, e máis da súa existencia e do traballo que fixeron, porque antiguamente, cando os concellos ainda non tiñan os servicios sociales, esta asociación daquela buscaban os puntos a xente que non tiña luz, o punto de luz, para aquí, para aquel recuncho, para outro recuncho, axudaban a arreglar as pensións a xente que non sabía, arreglaban as pensións, buscaban os dereitos, e así, fixo unha labor moi grande, coidou do cementerio, e coidou da parroquia, encargábase das reparacións da parroquia, de todo. Fixo unha labor, a asociación de veciños non estando eu, nas xentes anteriores, e sobre todo na época de Remedios, a colaboración coa parroquia foi fenomenal, foi unha maravilla. E entón, ese sí, a xente vía, esa labor sí que había a xente daquela, e agradecía. Pois que siga adiante, hai que seguir adiante. Esperemos que siga adiante. Por toda esa historia, polo menos hai que continuar. Bueno, pois deixámoslo aquí, Juan, se lle parece. Moitísimas gracias. Moitas gracias a vos, que todo salga ben. Efectivamente, gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.